Outes dará a benvida ao Nadal este ano cunha gran festa que terá lugar este xoves. Ás 7 da tarde procederase o acendido do alumeado e a apertura do poboado navideño e xardín efímero na Praza de Galicia. Imolo facer nunha Praza de Galicia que vai estar moi decorada, que vai a supoñer un centro neurálxico do Nadal este ano en Outes, cun poboado navideño, cun xardín efímero posto ali para o disfrute de todos os veciños e cunha estrela fugaz de luces LED de 12 metros de longo por 9 de altura, unha estrela, ademais, que vai ser un símbolo do Nadal no noso concello. Ademais, esta gran estrela fugaz reforzarase o alumeado no resto do casco en todas as parroquias, con fotocalls no Freixo e Ponte Nafonso e unha gran árbore de Nadal na Praza do Bosque. O engalanamento das rúas no que colaboraron activamente asociacións e voluntarios como a Disbismur ou as alumnas dos obradoiros municipais, o Nadal contará cunha ampla oferta cultural con cine, música e teatro. O cinema de Nadal imos ter dúas datas, tanto o 20 como o 27 de decembro imos ofrecer a 7 da tarde cine de Nadal infantil de animación en galego na Casa da Cultura. Por un lado sería Scrooge, conto de Nadal, e por outro lado sería A Elefanta do Mago. E tamén imos contar con música ao vivo dos nosos músicos locais, que son os que máis nos gustan no Concello de Outes, que sería o 22 de decembro un concerto especial de Nadal da Escola de Música e Baile Tradicional de Outes, e o 29 de decembro ás 8 da tarde tamén na Casa da Cultura o Festival de Pansoliñas da Coral Francisco Añón. Tamén imos ter unha actuación musical da artista Uxía con Santiago Cribeiro e Sergio Tanus o 29 de decembro desta volta pola mañán. Sería Cantos e Contos de Nadal, unha actividade orientada especialmente ao público infantil, pero aberta a todo o mundo. O Concello convoca tamén este ano o concurso de decoración con dúas categorías, unha para establecementos comerciais e outra para particulares. O prazo de inscrición estará aberto ata o 22 de decembro.